A visita do secretario xeral dos socialistas galegos, Gonzalo Caballero a Boiro, responde a unha reivindicación do goberno local para trasladarlle unha bella demanda do municipio, como é a construción dunha residencia pública. Tivo tempo tamén de atender a unha representación da plataforma veciñal que reclama esta infraestructura, para a que xa ten recollidas máis de 3.000 sinaturas. Responde a unha demanda que xa dentro do goberno de Boiro en programa electoral levábanos, que é a creación dunha residencia pública no noso concello. Xa en plena campaña electoral Gonzalo Caballero se acercou a Boiro e prometeu que se salía presidente da Xunta de Galicia pues levaría a cabo esa residencia e bueno, hoxe ven aquí pues trasladarlle o mismo para que nos axude, sea de enlace ca Xunta de Galicia no Parlamento para intentar conseguir pois novamente a ver se somos capaces esa residencia pública en Boiro. Estamos agora reunidos cunha plataforma que se creou aquí en Boiro por xente maior solicitando esa residencia pública en Boiro. Colleron máis de cerca de 3.000 firmas. O líder dos socialistas galegos mostrou o seu respaldo a este proxecto, anunciando que levará esta demanda ao Parlamento para que o Partido Popular se posicione públicamente ao respecto. Imos pedir no Parlamento de Galicia que o Goberno da Xunta se comprometa con Boiro e que desenvolva a carón do Concello un proxecto para unha residencia pública que cumpla coas necesidades e demandas que os maiores de Boiro están trasladando e para o que xa recolleron máis de 3.000 firmas.